coa súa filla Cosette soa no bosque. Negociou co matrimonio Thénardier un prezo razoable por ela e marchou tentando garantirlle o futuro que a súa nai non lle poidera dar. Ambos pasaron 9 anos escapando da policía ata que chegaron a París. Na gran cidade, as desigualdades sociais eran aínda maiores. toda unha chea